Este é o novo vehículo co que conta o Concello de Portas. Trátase dunha furgoneta 100% eléctrica adquirida grazas a unha liña de axudas da Xunta. O Goberno galego aportou para a súa compra 30.000 euros. En base a un orde de axudas que é do Fondo de Compensación Ambiental que habilita a Xunta, que neste caso lle permitiu ao Concello de Portas obter unha subvención de 30.000 euros, cal, sumado á aportación que fixo municipal, pois lle permitiu, xa digo, adquirir este vehículo para toda os servizos que ten de medio ambiente, de obras e demais. O alcalde celebra a incorporación deste novo vehículo ao parque móvil, unha eiva que por fin queda resolta. Vai se dedicar ao mantenimento ao alumbrado público de fontanería. Teñamos o fontanero electricista que non tiña vehículo, estaba traballando co seu vehículo propio, entonces pois había que comprarlle un vehículo e decidimos que, bueno, que é mellor que un vehículo eléctrico para dar exemplo e intentar cumplir a senda esa 2030 que temos comprometido o Concello de Portas. Ademais, nesa mesma liña, o Concello conta xa cun punto de recarga de coches eléctricos, un pequeno xesto que contribúe á implantación paulatina deste tipo de vehículos, tamén entre os particulares. Acabamos de poñela a final de ano en unhas postos de recarga tanto para vehículos eléctricos como para bicicletas e monopatíns, e con isto que intentamos é que fomentar un pouco o uso de enerxías limpias, ¿no? Por así decirlo, de vehículos limpios e fomentar que a xente se anime a comprar vehículos eléctricos ou híbridos. Entón é unha maneira de facilitar aos veciños e veciñas de Portas de que teñan un punto de carga no Concello.